Hoxe é o día do cómic, unha xornada en que a novena arte saca peito como peza chave da cultura contemporánea. Lonxe de vellos estereotipos, a banda deseñada abarca hoxe todo tipo de públicos e historias. E Galicia é toda unha potencia creadora, tanto en autores como en ilustradores. Se alguén sabe de cómics en Galicia, ese é Pío Barreiro. Leva 40 anos prescribindo viñetas dende a súa tenda de Compostela. Unha paixón que transmite a súa clientela habitual, que, ollo, vai dos 3 aos 80 anos. Non me gusta reducir o público do cómic a estilos nin a idades, e o certo é que se fan cousas maravillosas desde a partir de 3 anos. Como decía aquí Pío, non é xente xa frikis, el típico chico así raro. Aquí estamos todos os que nos gusta lo bello. A banda deseñada pode contalo todo e chegar a todos, dos superheróis máis divertidos á realidade histórica máis crúa. Ou, por exemplo, para min o máis merecedor dun Pulitzer sería este, que é un documento único sobre a guerra de Yugoslavia, o de Gorazde. Son clásicos, Tintín, Asterix, Lucky Luke, Mortadelo. Me gustan todos, pero que tampouco teño espacio na casa para... E con especial orgullo Pío amósanos este andel, o dos autores galegos e en galego. Creadoras e creadores do país que pisan forte con novidades como a lenda de Santoro, de Mario Casas, o neno prodixio da BD galega. Que nunca se dera que un rapaz tan novo conseguira unha obra tan completa, sendo dibuixante e guionista a vez, ou cousas de veteranos como Alberto Taracido, que presentamos o pasado venres, o eco dos días rotos. Algúns destes autores estarán esta tarde na libraría para celebrar o Día do Cómic, e entre eles tamén estará Pío, que de tanto ler tebeos acabou escribindo o seu. Chámase Gloria, unha trama medieval coa construción do pórtico como protagonista.